Sempre me tirou isto, como sempre lle axudei ao meu pai desde pequeniño e tal. E dixenlle, eu quero tirar por isto que é o que me gusta. Vivir aquí, para mí non hai diñeiro que o pague. Tú levantas-te á mañá, estás ao teu aire, eres tú o jefe, non tens que estar pendiente de que, pois, tens que facer isto, tens que facer... Sabes que o tens que facer. A ver, que isto é moi esclavo, que eu non podo dicir, pois, collo e marcho 15 días de vacación. Podo facelo hoxe porque está meu pai aínda, pero se non, e de feito agora xa para un solo xa casi é imposible. Eu que sei, isto é unha felicidade, a min encanta. Entón nada, decidimos montar a nosa propia carnicería e aí estamos, vendendo o noso produto. Aquí estamos en Pitelos, que pertenece ao concello de Verea. Estamos situados no Alto do Furriolo, que é a carretera que une Xinzo con Celanova. Bueno, estamos no punto máis alto. Bueno, pois, a ver, aquí o único o que falamos, o da gandería, que estamos aquí o territorio, para outra cousa non hai moito máis que sacarlle. Cando empezamos, claro, non tiñamos estas fincas que temos agora, que isto son todo fincas comunales. A xente dos pueblos foi-nos deixando as finquiñas que les utilizaban e fomos empezando así. E claro, para 30 animais daba, pero agora para hoxe que temos 300... E bueno, conseguir a terra foi-nos bastante complicado, porque claro, nos comunales uns querían, pero os outros non, e iso como vai por maioría. Ainda que nos o traballo pois é un pouco intervir nos espacios, intentar adecualos, non? Un pouco aos eventos que facemos e tal, pero en este caso sí que tiña un plus de dificultade, non? Añadida, non? Entonces, pois a primeira impresión pois foi decir, joe, queda moito traballo aquí. E aparte chegamos, en ese momento estaba mal tempo, o chan pois estaba un pouco enlamado, tal, pero logo enseguida empezou a coller traza, non? Entre a axuda de Marcos empezamos a colocar pois as pacas de erva, empezamos a darlle un pouco de sentido, saiu o sol e entonces xa vimos todos a luz, non? Dixemos, empezou a entrar o sol polos ventanuxos, tal, e dixemos, joder, isto vai a quedar moi guai. Pois mira, eu marchei con 17 anos para Suíza, tuve que responder o meu pai para marchar, porque eu aquí traballaba aprendín albañil na construcción, e claro, pagábame moi pouco, e eu, por oídas, entendín que alá que pagaban bastante ben, que se ganaba, bueno, isto foi no 78, e bueno, e era todo verdade o que me dixeron. Non me decidín de vir para aquí, pois eu tiña casa rematada, feita e acabada, con 30 anos, ou 32, un tractor con todas as aperas, porque eu sempre me gustou isto da agricultura, toda a vida me gustou isto. Que pasa? Que nese momento aquí todo o mundo era en contra do peso. Empecé a comprar, recordo, empezamos con 8 ou 9 vacas rubias, nese momento eran vacas rubias. Claro, eu tiña o Marcos que tiña 5 anos daquela, despois a Sonia tería un ano e algo, a filla. Fomos indo, comprando, criando. Dixen, Marcos, a ti gustache isto e tal? E dixo, moito, gustame moito. E a raíz deso, o rapaz foi se incorporando, cada vez tal, a cousa foi indo, e bueno, estamos hoxe aquí con 346 animales. É ben, hai que traballar, sí, eso hai que traballar, temos que dicir que hai que traballar. Para traballar tamén tens que traballar noutras cousas. Pois a verdad sorprendeume, porque, a ver, estes eventos así, facelos así nun puebliño, nunha aldea e tal, sí que me sorprendeu, pero, ostras, encantado de la vida.
eu estou agradecido de que quixeran vir facer a miña explotación. Doulle as gracias. A ver, todo o que sea potenciar o noso traballo pareceme estupendo. Que é estupendo cando te encontras a alguén que che día todo que sí. Es que lle dis, mira, que vamos a necesitar non sei que, vale, non hai problema. E si vamos a tal hora, non hai problema. Entonces, joder, que maravilla. E aquí, pois, corroborouse realmente tanto el como toda a familia, porque ao final aquí está toda a familia intervindo, non? E é bonito que todos participen. O que non queríamos de ninguna maneira era camuflar isto, disfrazalo, intentar evitalo, non? Hai que estar orgullosos un pouco do que temos e reivindicar o que hai. Traballar para habilitalo, para as funcións que nos necesitamos e tal, pero que Marcos siga vendo que esta é a súa palleira e a súa familia que siga dicindo, bueno, a nosa palleira, oye, que bonita está quedando. Vai haber cociña, é unha parte fundamental, non? Como vai haber produto que ten que estar á vista, vai haber algo de música e logo ten que haber espacio para que toda esta xente que vai a vir que poida estar no espacio cómoda. Eu axudaría no que fora e gustaríame, por exemplo, os dous que seguiran, pois, se non lle chegan 300, pois ter, se poden, algunhas máis. Eso sí que me gostei, porque tanto a miña filla encantan os animales tamén, moitísimo. Tanto máis que a Hugo. O dela é, mira que ten agora 14 anos, que está nunha edad tal, mas ela sabe se eu teño que coller as vacas. Se está como un cañón, papá, vouche axudar. Sabes, eso é porque lle gusta, porque senón ben ves os rapaces de hoxe. Isto é, a verdade, que maravilla. Levo aquí xa desde o mércores ou martes ou así, intentando transformar esta palleira nun espacio gastronómico e intentando que a xente de Verea, como a vos, pois marche hoxe orgullosa de ser de Verea, de ser dunhas aldeas rurais, de seguir aquí, seguir sostendo o territorio. O rural máis tirando moderno, porque ao final estamos no que sea máis que unha palla, un galpón, no cal sempre se agardan pois esos sapeiros de traballo ou a erva seca, que, bueno, que son os míticos galpóns que sirve para todo. E isto realmente é o que nos enche, é o traballo que levamos facendo anos e anos os grupos de desenvolvemento rural, e da cooperación é de onde salen cousas tan interesantes como esta, non? Para nós é como hoxe unha homenaxe a toda a xente que traballa polo rural. Bueno, coñeces a orixe do produto, ¿no? Como se cría desde pequeniño, como vai evolucionando, como vai crecendo, como se mata, como se almacena, que alimentación ten, os pastos, o clima. Bueno, eu creo que máis que iso non podemos ofrecer, non? A verdad que a cachena é un animal bastante peculiar que de feito temos solamente nesta zona. Dase moi ben polo tema de clima que temos e as montañas. Son vacas de tamaño un poquinho máis pequeno, son característicos os seus cornos enormes
e logo o que teñen é unha alimentación que é moito máis verde, e entón conseguimos unha carne con un sabor moito máis suave e delicado, pero ao mesmo tempo con moita personalidade.